La guerra ha terminado. La familia, el municipio, la asociación y la corporación harán cristalizar el territorio. Tras el optimismo de las primeras décadas del século XX, esa ave fénix, llamada Gaita Galega, inicia una de sus épocas más oscuras. Un aparéntese de 40 años percorre España entera. E a Gaita Galega, una vez más, xeme. Xeme, pero permanece. No mar una montaña, na cidade una aldea, na Galicia da emigración e do exilio, sempre hai algún veterano gaiteiro ou algún mozo que volta ás orixes do instrumento. Os comezos de Ricardo Portela, de moitos gaiteiros que falaron dos seus comezos, que falan sempre que empezaron con frautas e gaitas de cana. Casi todos empezaron porque, bueno, os gaiteiros que os conocemos e dos que temos máis datos, pois son desa época. A súa nenez foi entre os anos 30 e os anos 50. E son é unha época prácticamente de penurias, donde hai moi poucos recursos, entón non lles quedou outra que empregar estas gaitas. Estos instrumentos na maior parte de Galicia son simples, solo levan isto, pero despois moitos sitios da zona oriental levan dous tubiños, un fai o roncón e outro fai a melodía. E incluso hai sitios onde van agarrados con fío de coser e forman un instrumento duplo. E despois na zona central tamén lle poñen un terceiro tubo. Entonces este do medio máis longo fai a tónica, o que fai o ronco da gaita, e este pequeniño fai unha quinta, que é o que fai o ronquillo das gaitas de ronquillo. Ese clásico da música, ese imprescindible fai no ti mesmo, aquí, no mundo da gaita galega, dos anos 40 e 50, aparece elevado á súa máxima potencia. Os de vento normales, pois van desde a palla de centeo hasta a frauta, o frautín traveseiro. A palla do centeno é hueca, por momento. Ten nudo e nudo. Facíamos a gaitas deso. Ali en casa ainda as teño. Ainda teño gaitas desas. É palha desa, porque onde vi un... Porque hai palha máis gorda e máis grande, e eu iba buscando nas terras as mellores palhas. E cando antes collíanse moi ben, porque se chegaba a mau, e víanse moi ben. A palha boa apartábamosla, era a tocar de boquilla. De boquilla, porque é pequena, non... E despois facíase dunhas cañas que saen nos prados. Nos prados hai unhas cañas máis fuertes, como a... que son grosas, xa. E daquilo facíamos flautas e tocábamos coelas tamén. Mira, parece unha gaita. Temos farrapos, non? E cando parece que vai sonar o vento, pois sona o golpe. A tú... y a balsala a costa de rebordelo a subila y a balsala perdín a pintado pelo de esa postura de gaiteiro total. Faustino Luís Seoane é do Cañizo, na Gudiña, xa na fronteira de Ourense con Zamora. Este gaiteiro centenario é un dos derradeiros da súa xeración. Acabou a guerra, empezou no 36, e foi, mentre tanto, estuve me platicando coa gaita. E ao viren da guerra, un que toda era algo aficionado ao tambor, agora viñan loucos que querían era tocar e bailar, porque levaron, claro, despois era o 39, levaron 3 anos
esclavos ali na... Efectivamente, pro 40, do 40 para adiante, todos os días era baile. Que querían era baile. E, viña un da min, é que tocase, pronto. Que querían era baile, é divertirse con as mulleres. Con motivo da Guerra Civil, pois que os grupos pois desfixéronse pois porque pois polas desgracias propias da guerra, non? Pois de que morren familiares ou morre algún dos membros do grupo, o grupo deixa de tocar. É unha situación traumática para a cultura, para a música, non só galega, sino de todo o Estado español. Eu fui un mozo casi nos primeiros anos da posguerra. Eu no 43, 44 xa sacaba a bailar as mozas, tiña 15, 16 anos, etc. E, ás veces falaba con outros adolescentes, e, anos despois con mozos, vamos á festa tal xiques. Nah, alá non vamos, ali toca un gaiteiro, porque nós éramos brutos e falábamos con geada. Ali toca un gaiteiro, era unha festa, non tiña categoría. Tiña que tocar unha banda de música ou 10, 12 músicos dunha banda, por exemplo, a Lira de Rivadavia, que tocara un gaiteiro, non nos gustaba a nós, que éramos da aldea. Que diríamos, señoritos, os do casino? A posguerra marcou moito. E despois, pois, os anos 50, por aí, pois, foron empezando a ser sustituídos tamén por outras grupos que empezaron a chamarse conjuntos. Os conjuntos, que xa incorporaban música máis moderna, máis de fora daqui. E tocaban, pois, a mellor teñen unha batería, teñen un acordeón, e esos foron os que empezaron a sustituílos nas festas populares, non? Nas festas dos povos. A empresa do Porriño Celtia publica un anuncio sobre o seu novo produto, un insecticida chamado ZZ. A sátira de Berlanga, Bienvenido Mr. Marshall, estrease nas salas de cine con grande éxito. A finais do mesmo ano, o célebre folclorista americano Alan Lomax percorre España e Galicia baixo a atenta mirada da Garda Civil. Lomas chegou a Galicia no outono de 1952 e un dos primeiros sitios onde se detivo foi en Faramontaos da Merca, tamén na provincia de Ourense. Sete anos despois, unha das grandes lendas da historia do jazz, Miles Davis, nese disco Sketch of Spain, colle este tema, de Pan Piper, o gaiteiro de Pan. Entón, o aficionado, o seguidor, queda sorprendido, porque é toda unha delicia escoitar a un dos grandes virtuosos, nada máis nada menos que reinterpretar esta alborada de Vigo. Alan Lomas recolleu durante dous meses pezas tradicionais por diferentes lugares de Galicia. Faustino Luis Seoane, o gaiteiro do Cañizo, é un dos poucos informadores do musicólogo americano que continúa vivo. O Alan Lomas, pois foi eso, que viñera aí a un día polo pueblo, pasou, era no inverno. É normal que estaba o tempo bueno, e pasou polo Cañizo, e presentou ali, e nos estábamos tocando, e cando se presentou o tío ali, e dixo que sí, que podíamos seguir tocando, foi polo aparato, tocou ali, e estuvo gravando un aparato, parecía así como unha nevera, e puso ali, era grande, recollénola, o que tocábamos non recolleu el todo. Estuvo aqueles días ali, grabou todo, hasta andar no carnaval co carro, daban cun carro, colleulle o canto ao carro e o que falaban os homens, dixía, ei, boi, ei, e cantaba o carro, e todo aquilo grabou. E dai marchou para América. En América estaba unha do noso pueblo ali, e colleu a cinta, viu a cinta, e mandoulle para aquí. A cinta dali, pero claro, tanto pola xa viña raiada e non xa se divisaba pouco. Porque cando veron, claro, naquela época, todos a pola, a cinta,
cuando nos la trocaron ella nos enseñar, bueno, xa viña máis usada, máis arraiaba, xa non chirraba ben. Para nos é igual que Paco de Escornabois, pois un dos gaiteiros referentes da provincia, a nivel tanto de interpretación musical como de, bueno, os en días que xa pasou bastantes anos, pois da xente que nos queda así como referencia de todo do xeito de tocar que había na provincia. Estes gaiteiros que vivían aillados na montaña, como o caso de Faustino Luis Seoane, non é que desenvolveran eles unha única maneira de crear, senón que incluso as circunstancias obligaban que a hora de copiar, pois, houbera que traballar cos pequenos mimbres. Evidentemente, volvemos a ese tema recurrente de que a necesidade obriga, e todo isto era froito das circunstancias do momento, claro. No ano 34 foi a tocar a banda de Grim para o meu pueblo. E eu xa copiei daquilo, xa iba copiando, xa, todo o que tocou a banda ali, xa eu aprendía todo. E o compañero tamén, catábamos moi ben, despois tirábamos por aquilo, todo o que íamos, exacto, é onde tal, onde veamos que non iba ben, cambiábamos de nos, así, piezas de antes, ratificábamos, saben o que podíamos. Efectivamente, que collemos un éxito aí por trás da serra e presos pobos desde Zamora, por aí, todo por aí, todos festas de ano eran para nós. Non pagaban moito, pero sí, pagaban cinco pesetas por día. Pero daquela eran moi bonitas, porque mandiñan a un. Nas verbenas, nas festas, comezan a aparecer as orquestas. Comezan, lóxicamente, a ter unha preeminencia especial as bandas. Os tempos, a verdade, que non son nada fáciles para as gaitas. A situación política, a situación social, non era especialmente proclive a este instrumento. Atuei moito, sobre todo cos Montes de Lugo, e ibas a tocar polas festas, non? E, bueno, eu lle explico aos rapaces, porque incluso a mi obriga de que, bueno, que era bastante despreciados, pero a un nivel bastante xeral, non? Isto de chamarte payaso, parecen de carnaval, os nenos rindos e os pais, pois claro, facían o mismo, non? Épocas duras, Te recordo unha vez que fomos tocar a entrada de Marín, un pueblinho que me acordo agora como lle chamaba, a entrada de Marín, tocamos ali, e cantamos en galego, e se che digo que nos tiraban arriba masás ou tomate, non sei que era. Cabía que cantar en castelán. E non nos deixaron botar o hino galego. Veu a comisión arriba e dixo non poder botar aquí o hino galego. Estaba prohibido daqueles anos. Houve certos problemas para os gaiteros tradicionais. Por exemplo, nun momento dado se exixía estar sindicados para poder tocar. Incluso o cura do povo, se se entrade que facía unha cestiña un domingo, pois o denunciaba o gaiteiro. Por exemplo, nos contaban gaiteiros da zona de Randín, necesitaban ir a Xinzo a pedir unha autorización para poder facer unha festa un domingo, co cual o que fixeron foi deixar de tocar, sencillamente. A figura do gaiteiro e da música de gaita foi esmorecendo un pouco, pero ainda estaba como un xeito importante en algunhas zonas de música para baile. Tamén tiña componente ritual, que unha festa sin foguetes en Galicia, sin un gaiteiro facendo alborada, pois como que esa non era festa, non? No 1934 creouse a sección femenina, unha derivación de Falange Española presidida por Pilar Primo de Rivera. Ademais da formación das mulleres nos valores patrios, a sección femenina ocupouse especialmente da reinterpretación e difusión do folclore das rexións españolas. A través, por exemplo, da sección femenina e dos coros e danzas, se buscou, de alguna maneira, uniformar a cultura musical de España, non? Intentábase, por exemplo, que os galegos aprenderan a bailar a sardana, valoraran o cantejón do andaluz, eso incluso pues, nos seus programas aparece así, e entonces pues, é algo que vai en contra, digamos, da antropoloxía ou do endomusicoloxía, que máis ou menos cada sociedade, cada cultura, pues, xenera a súa propia música. Cuando los catalanes sepan cantar las canciones de Castilla, cuando en Castilla se conozcan también las sardanas, cuando las canciones de Galicia se canten en Levante,
Cuando se unan 50 o 60 mil voces para cantar una misma canción, entonces sí que habremos conseguido la unidad entre los hombres y entre las tierras de España. Eu non vou reivindicar a sección femenina, evidentemente, pero eu creo que non fixeron un mal traballo, así a todo, porque isto podría ser como Portugal, que os ranchos folclóricos son iguais no Alentexo e no Algarve que no Miño. Aquí non, aquí a sección femenina traballou por partes e traballou dunha maneira, creo que con bastante criterio, independentemente de que o mellor traballo etnográficamente poda ser cuestionado. Pero fixeron un traballo de música galega. E foi o legado que foi quedando aí. Hai un legado interesante da sección femenina. Eu non vou entrar en si se prestixiaba máis ou menos o instrumento ou non, pero en calquera caso, o instrumento nunca deixou de tocarse. Podría haberse tocado guitarra flamenca en vez de ou calquera outro instrumento que sustituíra aos propios. E, sin embargo, non se fixo así. Eles traballaron sempre respetando o folclore propio de cada lugar. O franquismo empregou a ideoloxía e a cultura pois dunha maneira bastante especial. Non, o que lle interesaba era pois que estivesen controlados determinados territorios e unha maneira de controlalos era dándolle, especialmente País Vasco, Cataluña e Galicia, dándolle pois ese elemento idiosincrático como ferramenta ou como materia prima. Entón aí entramos xa no que podemos denominar non un producto folclórico, non é a tradición en si mesma, senón un producto folclorístico, é dicir, unha elaboración desa tradición. Neste caso, con fines, ás veces, ideolóxicos. O 4 de outono do 57, a Unión Soviética pon en órbita por primeira vez o satélite espacial Sputnik. O goberno crea no Porriño o polo de desarrollo. Black is Black de Los Bravos é o disco máis vendido en España en 1966. A tecnoloxía do vinilo comeza a estenderse por España nos anos do desarrollismo e os gaiteiros próximos á cidade teñen acceso a discográficas como Belter, especializada no low cost, pero que sería moi importante na difusión desta música entre os mozos. Os irmáns Garceiras en Melide, Airiños do Parque de Castrelos, Os Morenos en Lavadores, Os Irmáns Portela en Viascón, son nombres, son formacións que acostumbraban a gravar discos, aqueles singles con dúas cancións por cada cara e aquela escasez, lóxicamente, que se vendían nas gasoliñeiras e que se vendían nos bares. Pero por riba de todos estes grupos, destaca un nome. Os Campaneiros eran punto e aparte. E ademais marcaban esa diferencia entre forma e sustancia. Parecían un poquinho desarrapados, incluso así demasiado rústicos. Pero a hora de velos tocar, a cousa era para quitarse o sombreiro. A verdade é que gañaban, triunfaban en todo canto concurso se presentaban. Vixe uns homes xa de edade, unhas gaitas que, bueno, aquilo non había por onde collir as vellas, digo allí en el cajonel. Eu dixe a Francisco, que era o máis vello dos montes, foi o fundador do grupo este de Lugo, dixe Francisco, oi, estes homens, así esta poesía, ele sempre me recordaba moitas veces, mira que gaitas teñen, eso, van tocar, veñen ao concurso estes. A ignorancia, non? Daquela. E eu recordo que me dixo así moi seco, era, tú espera que os coitos tocar, pois, depois falamos. Xusto. Podemos tocar, xa no pasar rúa, xa pon o concurso, me cago. Quedé enamorado totalmente deles. Son o prototipo dos gaiteiros de sempre. Eu non conocí os outelos directamente, pero os campaneiros serían dese estilo, quero dicir, eses gaiteiros que a vida súa é a gaita. A vida súa é a gaita. E logo que son geniales a hora de reinterpretar. Quero dicir, moitísima do repertorio, por exemplo, dos campaneiros, que é un repertorio particular deles, son cousas que eles mesmo lle iba salindo. E cousas que moitas dices, pero como unhas persoas que non tiñan preparación musical, digamos, de estudiar solfeo, que tiñan esta inspiración. O nome artístico viña
do alcume que tiña a familia, os campaneiros. Xa en 1926 estaba aí ese núcleo duro que eran Xosé e Ramón Baliña. E a súa fama como músicos, a verdade é que se estendía a todas as terras dos Salnés. Nas festas que eu escoitaba de lonxe, que eran os campaneiros, porque os diferenciaba, pois eu iba toda a mañán detrás deles escoitando a súa música. Gustábame moitísimo, eu de feito xogaba cos meus amigos a facer procesións ao redor da casa dos meus pais. Un día de San Cristóbal, debía ser no ano 75, eu estaba na casa tal, e meu pai veu co coche rapidamente, ven conmigo, tal, ven con nós. Levou unha lista, estaban os campaneiros con eles e tal, estaban tocando e me puxo ao lado a tocar. Eu, todo cheo de razón, puxeme a tocar o tambor. Eles viron que os elevaba perfectamente o ritmo, que os acompañaba perfectamente. Entón, claro, dixeron ao meu pai, bueno, pues, en San Roque ven con nós. Bueno, eu, todo cheo. José o que facía é ir a xunto o director da banda de Lantaño, que é do Concello de Portas, ou ben a xunto o director da banda de Vilanova, para que lle cantara esas partituras que a él lle mandaran. Entón, a partir de que o director lle cantaba ou lle decía como eran máis ou menos as melodías, claro, eles pues, facían o seu repertorio. No caso das polcas, sobre todo, era propio deles. Non? Despois tiñan xotas realmente brillantes, como Aires de Carnaval, que son xotas que eles ensamblaban collendo unha parte dunha xota popular, outra doutra, pero que realmente deronlle unha estrutura absolutamente brillante. Non? Eles non sabían solfeo ni nada, o que si tiñan un oído prodigioso. Os irmáns Baliñas eran personaxes peculiares, principalmente Xosé, que tiña un destes caracteres así un poquinho difícil. Era un home creativo, un home moi metódico, moi riguroso, pero tamén eu creo que non é exagerado dicir que tiña bastantes malas pulgas. Sobre todo, ele era moi... tiña moito medo a que te copiaran as súas creacións. Era moi receloso cando tocaba, cando interpretaba, a que alguén puidera aproveitarse en definitiva dele. A famosa polca dos campaneiros acabou sendo, co pasar o tempo, pois evidentemente un desos temas tradicionais que forma parte do repertorio de tantas bandas e tantos grupos folgaleiros. Tuvieron que adaptar moitos ritmos de baile e todo eso, porque date conta que eles iban a unha festa e o intermedio da orquesta pois, o facían eles e a xente bailaba e todo eso. Entón, e non botaba de menos, o sea, que se sabían encardinar ben. Entón, eles sabían eses ritmos todos, tal, sabían adaptálos ao instrumento. Non? Eu penso que poucos como eles foron tan innovadores. Eles recorrían, bueno, non toda Galicia, o mellor, pero... Pues sí, de San Xurxo de Sacos, viñan a Vigo, iban a Padrón, de aí para arriba tamén, Santiago, e para eles que botaban días e días fora da casa, era unha fonte de ingresos moi importante, porque eran, no caso dos campaneiros, eran labregos. José Baliñas, que era, digamos, o cabeza, pois... era un tío moi serio e moi que quería facer as cousas moi ben, non? Tanto a percusión como o irmán, pois lle exixía que tocaran ben, que os golpes os deran cando os tiñan que dar, que afinaran o ronco ou o bombo co ronco e o tambor tamén, tal, o sea, cuidaba eses detalles que daquela pois había moitos que non o apreciaban. Además, os campaneiros tiñan unha curiosidade nas gaitas, aparte de unha gaitas bellas, os punteiros, digo xa verdad, eles tiñan, recordo, unhos dedos moi gordos, porque eran labradores 100%, non? Tiñan unhos dedos enormemente de gordos. Mira, eu non os teño delgados, pero eu creo que un dedo meu collía polo fulao dos punteiros deles, enormemente. Bueno, pois iso foron arreglándoos eles. Os foron compoñendo eles.
a base de navalla, así lo decía, pero a base de navalla, fueron alargando, agrandando un fulao, hasta que les fueron buscando o que les querían. ¿Qué pasó? Non lle salió unha autoridad concreta, porque no, era imposible. Estarían en doble llanto, sabe Dios en que estarían, non? Non tenían unha tonalidade concreta, non? Pero sonaba moi ben. Eles, pero que dije que eses afinarnos eles. Canaballiña, como eles decían. Arouse nunha terra de excelentes gaiteiros, pero na mágoa non todos tiveron ocasión de gravar discos ou gravar casetes. Por exemplo, acordámonos de Palla Mallaba, que chegou a facerlle sombra aos mismísimos gaiteiros de Soutelo de Montes. Incluso anos despois sí que houve outras formacións, como os nosos amigos de Catoira, os Areiras, que sin embargo sí que conseguiron gravar. Os Tótens Maestal eran os gaiteiros locales, pero era pola proximidade. Eu me encantaban, eu, para min ver os Areiras era unha maravilla e me gustaba moito o ben compenetrados que estaban e algúns deles tocaban de maravilla e algúns deles me influíron sin haberme enseñado eles directamente nada. O tamborileiro dos Areiras me gustaba moitísimo como tocaba. E eu, moitos toques que fago hoxendía e que levo feito e tal, pois, era de verllos a ele. Dos Areiras é a muiñeira do Areal, unha peza popularizada por Milladoiro que lembra claramente estoutra de Beethoven. Contra o que moitas persoas chegaron a pensar, esta cita culta non é cousa dos Milladoiros, senón que se afiguraba no rexistro orixinal dos gaiteiros de Catoira. Mahler, Ravel, Falla, Brahms, certamente son moitos os compositores clásicos que se achegaron á música folclórica ou tradicional. Sen embargo, son moi escasos os exemplos contrarios. A mediados do século XX, a xeografía da gaita galega dibuixa claramente unha fronteira entre o norte e o sur de Galicia. Cos ollos pechados podías distinguir perfectamente si quen tocaba era da Ría de Vigo, si era da Ría de Arousa, si era da terra, en fin, as terras de Lugo, e o podías distinguir porque había, pois, desde leccións digamos por zonas, por exemplo, de tonalidades. Abaixo, no sur de Galicia, gustaba moito, pois, gaitas en tonos do sostenido, re, tonos así ledos, no? como a zona. As zonas norteñas, pois, eran máis de gaita tumbal, en si bemol ou si bemol brillante, no? Un poquinho máis alto, ou en do, a gaita redonda. Nas Rías Baixas se caracterizaba por usar gaitas máis grileiras, que ven sendo un pouco máis altas, máis agudas que as gaitas en do, non? Era un estilo que se caracterizaba por moito ornamento. Se ornamentaba moitísimo todas as melodías, non? No interior e no norte tocábase máis liso. Tocábase con moita menos ornamentación, con moito menos vibrato tamén. Aquí nunca se cortaba a gaita, aquí non se corta, non se facían silencios. En cambio, no norte eran aficionados a facer melodías nos que, bueno, houbera que demostrar esa habilidade técnica de cortar o sonido e volver a colocálo, non? Os morenos de Lavadores eran a equivalencia dos campaneiros de Vila García. Por esas cuestións tráxicas que moitas veces ten a vida, tamén había un certo paralelismo, porque nos compoñentes de ambas as dúas formacións había xente que tivera problemas na época da Guerra Civil porque formaran parte do bando republicano. No caso concreto de Mais dos Morenos, incluso con aspectos familiarmente bastante máis tráxicos. Son dos gaiteiros que teñen moitísimo sabor. E que, aparte, que representan moi ben as Rías Baixas e a zona de Vigo, que foi unha zona
muy fructífera, digamos, en gaiteiros moi bons. Toda esa zona, Vigo, dou unha cantidad de xente para a música tradicional, e sobre todo no que a gaita se refire, que poucas, eu penso que poucas zonas de Galicia o tuvo tan Vigo. Na Galicia Norte, os tempranos de Iris se agravaran para o musicólogo Alan Lomas e, aínda que non se preocuparon por deixar constancia da súa música en rexistros sonoros, foron un grupo de éxito nos escenarios internacionais, moitas veces acompañando a corais da Coruña. Meu avó tocaba acordeón a diatónica de Botos e traballaba na fábrica de tabacos, que había daquela por 2000 personas, xa tocaría para todas as festas. E pois meu pai, no ano 23, poñamos 23 máis ou menos, monta o cuarteto de gaitas Os Tempranos de Iris. Eu si iban, por exemplo, a tocar a Iris, as festas de Iris, en xunio, eu xa subía a Monelos e iba mirando para o ceo a ver os foguetes, non sabía onde estaban tocando. Xa iba mirando para o ceo andando, ou mellor con os playeros que me comprara a miña nai, ou uns zapatos de Segarra de Calle Real. E, bueno, iba vendo, e andaba andando a alborada con eles. Collía foguetes de canaveira que facían os pañós do Roncón, os facían cos foguetes que eu collía. Bueno, estas historias todas. Depois acompañaba en Santa María Doza a procesión para San Antonio, levaba a nenas do ramo, estas historias. E aí me crio eu. E daquela nadie me obrigou a meterme gaiteiro, nin tamborneiro, nin pandereteiro, non me obrigou nadie, non. Pero entrei con cariño e con moito amor. Pepe Temprano é o derradeiro desa dinastía familiar e musical de Iris, de un gaiteiro urbano, sobre todo nunha cidade como a Coruña, onde abundaban as iniciativas de corte folclórico, abundaban determinadas posibilidades que, evidentemente, outros compañeros seus que vivían no mundo rural, pois non tiñan. Actuamos po Papa, en Santiago, estuvemos no Festival da Oti en Buenos Aires, moi ben, Iberoamericano Festival. Ben, no Teatro Colón, foi unha cousa televisada para todo o mundo, estuvemos un viaxe, unha gira de 25 días, Le Mans, Poitiers, Tours, Saint-Gers, en Francia, París, todo. Era na ditadura daqui e daquela, ali xa había de todo. O que non ves agora, xa o había lá. A postura de Temprano é un pouco atípica. 50 anos despois, aínda sigue insistindo nesa línea purista e sigue, bueno, se me permitid esa expresión, ofrecendo un certo desprecio a esos gaiteiros do rural que tocaban que si cumbias, que si chachachás, que si polcas. Cada un que sea como queira, é que toco o que queira. Pero non podes facer unha música e ser gaiteiro e faz a música, inspírate no que queiras. E faz a música e ponlle aires de Betanzos, pero rumba de Betanzos non, ou non? Te inspiras, faz unha música, non tens que dar explicacións, e pos aires de Betanzos, ou non? E non pos rumba de Betanzos, é grave, para min. E se me tocara unha prima desas, me collía unha pandereta boa, un tamboril bon, un bombo, buscaba 5 persoas comigo, 6, e vamos a tocar por todo o mundo, punto. Pagando eu, claro. Os pioneiros do folk en Galicia recoñecen a súa débeda con esta parella de artistas, Maruxa e Mais Pepe. Os Rosales de Asados, en Rianxo, serían precursores de moitas cousas que pasarían a partir de entón.
Pozo. Él decía siempre, afinación, tempero, espíritu de Galicia. Los Rosales tenían que hacerles un monumento. Nunca, nunca, nunca aburre la gente. Nos tenemos cartas, hemos tenido aquí cartas, las tenemos guardadas, de Buenos Aires, del centro de todo, casi todo, de toda Europa, cartas aquí, felicitarnos por las afinaciones y expresas de la gaita de Rosales. O fillo Mario, Sandra, este é un compañeiro da fora, Pepe, sí. Un vixiño, este é outro vixiño que era o do tambor, Pablo. Seu aluno do Centro Cultural Simón Varela, sí. Que era un aluno meu. Este é o José Romero, o patriarca, claro, e Maruxa, que son eu. O ser músico era unha cosa, pero o ser gente era outra. O ser gente era menos que ser músico. O dicían, ¿no? Dicían, ¿no? A mi cogeitero dije que era borracho, porque vivía mucho, porque por donde iba estaba allí viviendo. Ainda dos. Claro, a cogeitero, como andan por allá, por las puertas, iban en las alboradas, venía a parar aquí a tomar una copa, a tomar vino. Claro, siempre pasabas de beber, pero no era, porque borracho no se puede tomar. Pero era lo que había. Era lo que había de guerra. Eu salín de todo eso. Salín de todo eso e puxeme en unidad xa con todos os respetos. Antes de empezar a orquesta nas verbenas, tocámonos media hora antes para abrir a festa, que se di. E despois, cando era no descanso, que as orquestas iban a cenar, tocámonos unha hora nese entremedio. Ou sabía, xuntábase máis a xente a esperar que subiremos nós. Porque, claro, empezábamos a botar cancións e a xente non se aburría, porque non botábamos solo muiñeiras, botábamos bailables, botábamos pasodobles, rumbas, hasta chegámos a tocar, fíjate, rancheras, cantadas. Presentábamos os temas que tocábamos, que non era chegar ali a tocar así, nos presentábamos os temas, movíamonos, dábamos aire, vida. E pois estabas arriba, e unha cousa estar abaixo, e outra cousa ves estar arriba nun escenario, e ves tuas cabezas abaixo, todos así. Claro, que pase que hasta non respiran, que están a esperar o que sale, non? E dices, bueno, estánche criticando, ben ou mal, pero ves a toda a xente así, dunha maneira que bueno, espetai, que cando acaban todos a aplaudir, claro, ves satisfeito, ás veces os cuartos non valen nada, a satisfacción que traes, é a máis grande que podes levar desta vida no traballo que fixestes. Pasei noites e noites sin dormir, moitas. Vir da parte de Viveiro e dormir ao menos un par de horas no coche e ir ao outro día ás 9 da mañá sabía que estar ao menos en Ribeira ou un Ajiño ou un Currubedo por aí. Parar no camiño onde había unha fonte baixar a lavar a cara para refrescarte, lavar a cara e meterte no coche e outra vez. Pepe Romero sempre tivo moi claro que el quería ser músico profesional, dignificar a figura do gaiteiro, reivindicar a súa importancia. De feito, esa realidade que chegou tempo despois debe moito a ese traballo, a esa postura de xente como Ricardo Portela que permitiron que esta figura alcanzara a súa maioría de idade. Había moitos grupos de gaitas que iba, pero a unha que non cantaba, nin presentaba, piñase ali como se diría así un pouco asustado nunha esquina, e dixía, pero nos poñemos adiante un frente, os micros por adiante, como se fora unha orquesta máis, sin medo. Iban facer, se os demais pintaban a mona, nos tamén. Entón, eu vi menos a obliga de compoñer cousas. Piñía para dúas gaitas, para tres gaitas. E, bueno, despois metemos-lo o canto. Tinha o canto, que a gaita está ben. A muller te facía unha primeira moi boa para temas cantados, populares. Moitas creacións tamén eran dela. Tamén sabía moitos cantares de
cuando cantaba él a la su aldea, que yo cumplía, arranchaba. José siempre sabe o que hay que tocar. Entonces, nunca, nunca, nunca aburren a gente. Tocan como los músicos de jazz. Porque ninguno del grupo sabe qué se va a tocar después. José empieza y ellos enganchan. Esa es otra característica fundamental de Rosario. Por eso no aburren nunca. Eu y a Rianxo descubrí allí a maravilla de la aldea y había un hombre allí, José, todo por la gaita, cuya historia, pues, vivía casi de manera total. De pronto empezó a tocar una visiga de un porco. Arma a primera gaita, confúndese de mans, cuando coge un puntero. Las manos están colocadas de manera invertida, porque aprendió a tocar só. Muy pronto, de manera natural, Maruxa, a mujer de Pepe, faise cargo de la voz e a percusión, un poco por su fuerte vocación artística y otro poco para que todo quedase en familia. En aquellos tiempos no había radio en la casa, no había televisión, no teníamos nada. Porque en los años 62, en los años 30, y en los 36, cuando nací yo no tenía una radio en la casa. Daquela aldea éramos todos probes, non había nada. Bueno, entonces, onde nos juntamos aos domingos, as rapazas nunha aldea, juntámonos a tocar a pandareta, e foi onde se aprendía. Tocabas a pandareta, cantabas as cancións, matabas os rapaces, éramos rapaces e rapazas. Os rapaces puñanse nun lado, as rapazas no outro, e nos cantábamos as cancións, o desafío que se di. Me gustaba me cantar, pero sin saber que iba a entrar no grupo. E cando aquí ensaiaban na casa, pois eu viña a cantar unhas cancións que se cantaban daquela, e dicían eso, xa, que lástima de que non fora un home para vir con nós. Andaba buscando por aí que me tocara o bombo, pero non tiña, porque un que tocara comigo marchara para a migración, non tiña. E por si fluía tamén moita roupa, non tinha roupa tampouco. Foi cando a muller se me meteu un pouco e dixe: mira, non busques máis por aí porque fauche estas festas. Eu tiña unha seguridade en mí misma, que dixe: eu vou ao lado do home. Vou salvar unha situación que a necesitaba, que non tiña un compañeiro. Vou ganar un peso daquela que facía falta, ganaron un peso para comer, para vivir, como a él. Cando chabas a noite, traías 4 pesetas nada no bolsillo. E vou ao lado dele, e a miña xento que diga, non me importa, eu vou salvar unha situación, vou ali, facer o meu traballo, como a safra outro calquera. E a mí o que dijo ao público, non me interesa, eu non vou facer daño a nadie, só vou facer un traballo. Que eu necesito, e máis por ao lado do meu amigo. E onde vai ele, vou eu. E despois, se o muller non me queria, e depois não pude quitar mais do grupo. Ainda hoje. Aí quedou. Isso ajudou-nos a juntar-nos mais, a unir-nos mais como matrimónio, porque lá estava. Tínhamos o compromisso, o que tinha eu, tinha ela. Quando começava a abrir, já começávamos a tocar. Hasta setembro quase não parávamos. E recordo que no mês de agosto tivemos em todo mês um dia livre. Um dia livre, todo mês de agosto. Había que cambiar as roupas, as camisas, polo menos había que lavalas casi todos os días. Eu salía a mañá cando eres e antes de marchar eu tinha que levantar media hora ou unha hora antes para preparar o desayuno para todos, que éramos 3 ou 4 da casa, vestirme, marchar cando eres, dar as alboradas, que daquelas alboradas eran, dicindo, completas. Había que dar por todas as portas, porque todos querían que lle foran tocar a porta. Se non probaban, non foran pedir, que non lle daban. Bueno. Ao vir á noite, había que recoller a roupa todas, as camisas, poñelas unha pouquilla de agua, que naquela, a verdad, non había lavadora, non tínhamos lavadora.
Había que lavar una bañera de agua, porque nada más que era, no estaba negra, solo quitarle el sudor. Puyela a cojar para esa, o otro día esa planchala, y para otro día, y así todos los días, todos los días, todos los días. Yo iba y venía con ellos, cantaba, y tocaba y andaba. Había gente que iba a verlos, a Rosales de Rianxo, a ver a Maruxa cantar, y a José tocar, porque bueno, ellos mismos eran espectaculares, ya. Lo siguen siendo, evidentemente, ¿no? E chega ese momento dos cantautores políticos. Aparecen ahí, no mundo universitario, alá polo ano 68, 69. E volvemos a un momento especialmente delicado para a gaita. Aparecía asociado incluso como instrumento do réximen, que si as festas populares, as romerías, a sección femenina, o de asociar gaita con canción popular reivindicativa de cantautores, non casaba demasiado. A gaita é unha vez máis deostada, aínda que nesta ocasión existe unha xeración de gaiteiros disposta a dar batalla. Nesta época en que estamos a referirnos, ¿no?, de finais dos 60, a comezo dos 70, pois, moita xente da que empezaba a facer música pois, de autor en Galicia tampouco se interesaba especialmente pola gaita, máis ben incluso ás veces había os máis e os menos porque había esa visión da gaita pois, como bueno, pois, non precisamente progresiva, non sonaba a Woody Guthrie, ni a Pete Seeger, ni a Joan Baez. Nos percibímoslo nos primeiros momentos de Faíscas, non? Nos en algúns momentos, en algúnas cousas que fixemos conxuntamente, resulta que nos meteron no medio dos cantautores, para algúns cantautores nos éramos un pouco un relleno, bueno, a ver, estes que veñan aquí a facer un pouco de tempo, algo así. Cando, para min, e para os meus compañeiros, quero dicir, estar tocando a Foliada de Tenorio ou a Muñeira de Chantada encima dun escenario era un acto tan reivindicativo como estar cantando un texto de Celso Emilio ou de Rosalía. Si Franco usaba a sección femenina ou Educación e Descanso para todas aquelas demostracións e tal, dicir, todo o que tuvera algo que ver con flecos, non sei que, tal, xa se metía todo nun mesmo pano. Cando moitos gaiteiros non tiñan nada que ver con todo iso, les facían a súa función, como mellor sabían, e non había outro pozo ideolóxico detrás. É complicado de ver, do punto de vista de hoxendía, que, non sei, que cousas como Fiadeiro, Xacarandaina, ese tipo de cousas, naquela época foron absolutamente estruturas fascistas. Hoxe sería absolutamente imposible de entender. Faíscas, desde o primer momento, tuvo claro que era facer música como os cuartetos tradicionais, pero non quedarse aí. Quero dicir, esta música que estamos facendo é unha música que hai que poñela en valor, hai que reivindicala, é dicir, forma, é como estar defendendo que non tiren este cruceiro ou que non tiren este hórreo, porque se tiran eso, están acabando con unha memoria colectiva de moitos séculos. Cando aparecen Faíscas no 74, claro, nos levamos desde o 68 xa o seu tempo. Por certo, vivimos en Santiago no mesmo piso, en frente da estación, e mutuamente nos sentíamos de vez en cando, pois, sentíamos unha gaita polo patio interior, non? Sonan ben e tal, pero claro, era un montón de pisos, non coincidíamos, ni estudíamos no mesmo sitio, etc. E xa digo, nos coñecemos de casualidade salindo en rumbo ao concurso vestidos de gaiteiros, non? Os Raparigos de Ferrol, xuntamente con Faíscas do Xiabre de Catoira, con Agustín Maroñas de Rianxo, incluso, algúns anos despois, Musicas, foron todos eles gaiteiros nacidos, xurdidos no mundo universitario, que logo seguiron o seu camiño e pasaron a formar parte do que sería esa idade dourada que viviu o folk galego. Fomos raros, e non só en Ferrol, porque realmente hasta onde eu sei, pois grupos da nosa idade, daquela época, pois realmente
non é que non soubera, logo coñecín algún, pero non tiveron, digamos, trascendencia, non? Era un momento curioso porque por unha banda había unha certa mirada peyorativa para os gaiteiros, pero por outra parte non se prescindía en absoluto deles, non? Eso percibimos e intentamos reaccionar, digamos, con dignidade, non? E a dignidade era, en primeiro lugar, tocar ben. Por outro lado, cuidamos moito o que diríamos agora o look. Empezou a correrse por aí pois que había uns rapaces que tocaban ben, que iban ben presentados, que tiñan repertorio. Fixemos cartos e, por certo, proporcionalmente, daquela se pagaba bastante mellor os gaiteros do que se paga agora. Eu si tiña daquela percepción de estar como protagonizando un... como decirlo sin sonar pedante, ter a sorte de estar vivindo pois uns tempos que se estaban esfarelando, se estaban esvaecendo, estaban cambiando. Ás veces pasabas un ano por unha festa e tocabas para aquela señora, o ano seguinte, se te daban en contratar outra vez, igual aquela señora xa marchara. Foron as derradeiras vacacións de Francisco Franco. As mellores corais de Galicia actuaban no pabellón de Riazor, na Coruña, nun acto presidido polo Xeneralísimo. E o engadido final dunha peza non prevista no programa por parte dunha das corais suscitou unha reacción no dictador que se converteu na noticia oficiosa dese verán na Coruña. Recuerdo que foi el Palacio de los Deportes que había unha actuación de corales de todo tipo e ese acto lo había presidido el general Franco, que era el presidente jefe del Estado y caudillo de popular en cuanto a la denominación. Y efectivamente actúan todas las corales y en un momento cuando ya se estaba finalizando la actuación, el que presidía ese acto, el que lo organizó, don Luis Iglesias de Souza, pues se dirigió al jefe del Estado, que estaba allí en el palco presidencial, diciéndole, con estas palabras, excelencia, si podían cantar el himno gallego. Y la respuesta de Franco fue inmediata, diciendo que sí, que no había inconveniente, ¿y por qué no? O cual fixo que todas as demais autoridades se ergueran e fixeran o mismo. Eu creo recordar que nese contexto había incluso autoridades que en outras circunstancias non o facían. E todo o mundo pues, escuchou impávido pues, el himno gallego e aplaudiu ao final pues, rabiosamente. É unha anécdota graciosa, simpática e ocurrente, pero que así foi. Aquilo foi moi comentado, foi sobre todo nos círculos así dese franquismo que xa se daban conta que Franco lles iba a morrer, en os que empezaba a haber unha aperturistas e tal. Eu recordo que moitísima xente se dirixiu a nós para preguntarnos como fora aquilo, se podíamos ter información, digamos, privilexiada do asunto e tal. E se era verdad que Franco mantuvera unha actitude respetuosa co himno e tal.